Pandeireta. Definición. Substantivo feminino. Pandeiro pequeno e redondo con ferreñas, que se toca movendo con unha man e golpeando contra a outra. Exemplo: cantábamos panxoliñas e tocábamos a pandeireta. A súa orixe é un diminutivo de pandeiro que provén do latín pandorium. Os usos na actualidade son: hoxe pódense ver postos nas ferias que as venden, pero agora estes ambulantes obtéñenas de obradoiros especializados que as fabrican xunto con outros membranófonos. Non é un instrumento que se foi deixando co paso dos anos, xa que aínda hoxe está nas mans de todos nós. Frases feitas: o que quere bailar, cunha pandeireta baila. A súa familia léxica é pandeiro, pandeirada, pandeira. As palabras noutros idiomas, pois teríamos en castelán pandereta, en inglés tambourine, catalán pandereta e francés tambourin. As súas curiosidades son moi semellantes ás pandeiras, agás polo revelador detalle do seu tamaño considerablemente menor, que rolda os 26 centímetros de diámetro cunha altura do marco duns peneireiros. As tocadoras e tocadores de pandeireta carecen na tradición galega de nome. Moderadamente nos grupos folclóricos adoptouse o de pandeireta ou pandeireteiro. As pandereiteiras son os instrumentos que por excelencia acompañaron o canto feminino na maior parte de Galicia durante o século XX. Excepción feita das partes montañosas de Oriente, onde non aparecen. No resto de Galicia a lírica tradicional dá fe da súa abundancia. A pandeireta é o instrumento que máis veces aparece mencionado nas coplas tradicionais despois do pandeiro e da gaita fol. E agora na actualidade existen tamén pandeiretas eléctricas.